Os últimos éxitos acadados polo Club Piragüismo Rías Baixas non só a nivel nacional, senón tamén en competicións europeas e mundiais avalan a traxectoria da entidade con sede en Boiro. Daí o compromiso da Xunta de Galicia coa promoción do club e os seus deportistas a través de varias liñas de axuda que supuxeron unha achega total de preto de 50.000 euros. O que queremos poñer en valor é o compromiso da Xunta de Galicia, como non podía ser de outro xeito, cos clubs e as federaciones deportivas. E mostra dello, é a dedicación presupuestaria que facemos todos os anos, e como foi este propio ano, con 1,4 millóns de euros para clubs deportivos, para federacións e tamén para sociedades anónimas. En este caso, esta comarca, este club, foi beneficiado en concreto con unhas axudas en torno a 64.000 euros, 30.000 para os patrocinios que teñen que facer, casi 10.000 euros para estas embarcaciones que se poden mercar, que pudieron eles mercar a través de estas axudas e, como non, tamén as axudas que lles damos para as actividades. Ademais do patrocinio da alta competición e o desenvolvemento das actividades do club, a achega autonómica permitiu a adquisición de 3 embarcacións cada un. Podemos comprar 3 embarcacións K1s, que son embarcacións individuales e unha embarcación doble. Embarcacións que vamos usar tanto nas competicións nacionales, tamén hai a posibilidade de usarlas nas competicións internacionales, porque temos na entidade diferentes padexeiros que van a competicións internacionales a nivel de maratón, campeonatos de Europa, campeonatos do mundo. Entonces son embarcacións que se han de usar tamén a nivel internacional.